Comezamos ca suma e a resta de funcións, vale? Vamos sempre a facer a mesma suposición, ya que temos dúas funciones, f e g, vale? Cando nós queremos sumar dúas funcións, o que queremos é crear unha nova función que teña como orixe a suma das dúas anteriores. Por lo tanto, nós o que queremos é crear unha función que sexa f máis g e que teña como variable independente a x, vale? Cando nós queremos facer este tipo de sumas, suma de funcións, o único que tenemos que facer é calcular f de x máis g de x, de acordo? É dicir, se nós, por exemplo, tiveramos unha función que sexa, pois, moi sinxela, vale? F de x sexa, por exemplo, 3x máis 1 e g de x fora, por exemplo, outra función outra función afín, menos 4x máis 2, vale? A nova función suma f de g, f máis g de x, sería simplemente 3x máis 1 menos 4x máis 2, vale? E simplificaríamos, nos quedaría menos x máis 3. E esta sería a nova función suma. De acordo? A operación da suma de funcións pois é moi intuitiva. É coller a expresión alxebraica de f, coller a expresión alxebraica de g e sumar. E se se pode reducir algo, se reduce, vale? Da mesma forma que a resta, vale? Podemos facer a resta e sería exactamente igual, vale? De feito, podemos engadir simplemente un menos aquí e xa teríamos solucionado, vale? Teríamos aquí un máis menos, vale? É análogo. Todo o que digo da suma é análogo á resta, vale? Outra cousa que hai que ter en conta é que pasa cos dominios, vale? O dominio da función, da nova función, vale? Dominio de f máis g será a intersección dos dominios por separado, vale? Das funcións ailladas, vale? Dominio de f máis g é a intersección do dominio de f e o dominio de g. É dicir, se por alguna razón a vosa función, unha delas ou as dúas, ten algún termo que está prohibido, vale? A suma, a nova función que creamos, suma desas dúas anteriores, seguirá tendo as mesmas limitacións, vale? Se teño, por exemplo, f de x 1 partido de x e g de x é 2x máis 1, se eu fago a función nova f máis g, vale? Podedes ver que isto quedaría 1 partido de x máis 2x máis 1, que podríamos reducir porque podríamos facer alguna cousa, vale? Pero que queda claro é que esta nova función sigue tendo a limitación propia de ter denominador aquí, a x no denominador, vale? Esta función, a función f, todo o mundo creo que agora pode ver que o dominio son todos os reais menos o cero. Esta función ten como dominio todos os reais e se vedes a función suma segue tendo esa limitación, vale? Agora esta nova función sigue estando limitada e a x non pode valer cero, vale? De acordo? O produto vai ser outra vez intuitivo, vale? O produto simplemente vai ser crear unha nova función f por g, vale? E esa nova función vai se facer pois multiplicando as dúas funcións de orixe, vale? E de novo o dominio da miña función f por g vai ser o dominio de f intersección o dominio de g. De acordo? É dicir, que unha nova función que creamos multiplicando dúas funcións arrastra todas as limitacións que teñan as funcións iniciais, vale? Seguimos co cociente.
Vale. O cociente ten a mesma idea, vale? É dicir, que a función cociente pois será f dividido entre g, vale? De x, e voltamos a ter que a operación que faremos será poñer a función f no numerador e a función g no denominador, vale? É igual que o produto, que a suma e a resta. Ten un pequeño detalle no dominio, vale? Cal será o dominio desta función? Vale, o dominio será, o dominio da función f dividido g será a intersección vale? E ademais da intersección entre os dominios f e g, se os fixades, ides ter outro problema, e é que a imaxe de g vai producir aquí indeterminacións. Se a imaxe de g é 0, produce unha indeterminación porque queda no denominador 0, de acordo? Polo tanto, o dominio da función será a intersección, as limitacións propias de f e de g, e tamén unión co dominio, unión ca imaxe de g de x, vale? Deixademe escribir aquí, escribo aquí abaixo, vale, volvo a escribirlo aquí. Dominio f de g de x, de g entre f entre g de x é o dominio da función, o dominio de f, intersección, dominio de g, unión a imaxe de g de x, vale? Tal que g de x ten que ser distinto de 0, de acordo? É dicir, que temos permitido os dominios, o que nos permitían os dominios por separado, e temos que engadir que se está permitido todo aquilo que este dentro de que a imaxe de g de x ten que ser distinta de 0. Se é igual a 0, non nos vale, serían termos que non están permitidos, de acordo? Agora a composición de funcións, vale? A composición de funcións, vou ler directamente o que tes nos apuntamentos, vale? Dícenos, a función composta de dúas funcións f e g é unha función que representamos por g, este simboliño, que é o símbolo da operación de composición, f, tal que a imaxe obtense aplicando primeiro f e logo g a imaxe de f. Vale, vamos por partes, de acordo? Primeiro, o símbolo para representar a composición é esa especie de O pequena, ¿vale? ¿Vale? É o símbolo. É unha especie de O pequena, ¿vale? O de un punto sin rechear, como se fora un produto sin rechear, ¿vale? Eso vai significar que estamos compoñendo F en G, ¿vale? Cando nos temos G composto F, ¿vale? O que nos estamos dicindo é, fixadevos que o sentido que tedes aquí no esquema este é precisamente o oposto ao que escribimos aquí, vale? Aquí poñemos G e F, e o que facemos primeiro é aplicar ao meu dominio a función F, e unha vez temos a imaxe de F, o que imos facer é aplicar G para obter unha nova imaxe, vale? É dicir, vos tedes un conxunto de valores, aplicamos a función f e obtemos o que sabedes todos, o que obtemos é a imaxe de f, non? Nos temos x, aplicamos f, temos f de x, e unha vez temos f de x, o que imos aplicar é a segunda función, por lo tanto acabamos tendo g de f de x, vale? Por lo tanto, cando nos compoñemos g composto en f, o que nos temos que calcular é g de f de x, vale? Vou poñer un exemplo moi sinxelo, vale? Imos supoñer que temos f de x, que por exemplo é 2x máis 1, e g de x é x ao cadrado, de acordo? E agora vos pido que calculedes g composto f, vale? Se eu vos pido isto, o que vos estou pedindo é que me calculades g de f
de x, de acordo? Vale, ímolo facer primeiro paso a paso. Vou facer aquí. Vou facer paso a paso a ver se vemos o sentido. Vou coller un valor do dominio. Vou coller, por exemplo, o 1. O número 1 aplico a función f. Por lo tanto, aplicar a función f ao número 1 significa que donde teño unha x, eu teño que poñer 1. De acordo? Por lo tanto, 2 por 1, 2. 2 máis 1, 3. De acordo? E agora que teño a imaxe da función f, que é 3, en este caso en particular, o que teño que aplicar é a función g a ese valor que teño, que era o 3. Por lo tanto, se isto é 3, agora o que poño aquí é 3 ao cadrado. 3 ao cadrado, 9. Vou facer outro número. Por exemplo, o 0. Aplico a función f ao 0. Por lo tanto, 2 por 0, 0, máis 1, 1. E agora aplico a función g. 1 ao cadrado, 1. Por lo tanto, a función g lévame 1. Vale. Que é compoñer logo? Compoñer é crear unha nova función que me permite facer o paso directo de aquí hasta aquí, ¿vale? Directamente sin ter que facer todos estos pasos intermedios. Por lo tanto, o que vou facer é g, canto vale fx? 2x máis 1, de acordo? E que significa poner g de 2x máis 1? Que onde teña unha x, eu agora vou ter que poñer 2x máis 1. Por lo tanto, quédame 2x máis 1 ao cadrado. Vale? E agora vou mirar. Se todo o que digo eu é verdad, significa que esta nova función que eu chamo composición permíteme ir desde este 1 a este 9 sin pasar por este paso intermedio. Vale? Vou no comprobar. Se eu fago que a miña composición g composta en f vale 1, canto me dice que a súa imaxe? Pois ímolo facer. 2 por 1 máis 1 ao cadrado. 2 por 1 é 2, 2 máis 1 é 3, 3 ao cadrado, 9. Por lo tanto, fixadevos que facendo a composición pasei deste 1, saltei directamente e cheguei ao 9. De acordo? Sin pasar polo camiño intermedio. Vale? Se facedes, poñedes en lugar na nosa función composición, poñedes 0, pois queda 2 por 0, 0, máis 1, 1, e 1 ao cadrado, 1. Por lo tanto, do 0 tamén saltades e chegades ao 1. De acordo? Fixadevos que o único que fago é, se sodes estrictos con isto, estou facendo exactamente eso, vale? Vos, cando vedes g de x, normalmente sustituídes a x por un número, g de 2, e o que faríades é poñer aquí 2 ao cadrado. Pois se en lugar de poñer aquí un 2, poñedes unha expresión alxebraica que é outra función, sustituídes a x por... Vale, da composición o que vais a ir de forma natural é unha idea que é a función inversa. Vale, lembrade que as funcións, a suma ten unha inversa, o produto ten unha inversa, e da mesma forma que esas operacións teñen inversa, a composición tamén vai ter unha inversa, vale? A función inversa, vale, que imos sempre representar como f de menos 1, vale, vai ser particular de cada función, é dicir, se nós temos a función f terá a súa inversa. Se temos a función g, a función g tendrá a súa inversa, vale? Cada función pode ter a súa inversa, vale? A característica da inversa, vale, é que se vos tedes unha función f de x que vos dá unha y, vale? A inversa é unha función f de menos y, f de menos 1, f de y, que vos dá x, vale?
os dá a información oposta, vale? De acordo? A característica principal das funcións inversas é que se vos facedes a composición, o resultado sempre é x. É dicir, cando vos compoñedes unha función inversa, vale? Pensade que facemos cando compoñemos. En este caso en particular. Vos tedes unos números reais, facedes, aplicades a función f, por lo tanto tedes a imaxe de f, vale? E se neste momento aplicades a súa inversa, o que ides voltar é ao punto de inicio, vale? Ides volver a ter o lugar de orixe, vale? Unha función, un termo de orixe, temos a súa imaxe, e se facemos a imaxe desta función a través da súa inversa, o que imos recuperar é o propio valor x do que viñemos, vale? Por eso lle chamamos inversa, porque ao compoñelas entre as dúas, o que facemos é recuperar ese termo inicial, vale? Ese valor inicial, de acordo? Como podemos obter unha función inversa? Bueno, pues tedes aquí os pasos, vale? Na expresión y f de x intercambiamos x a x e a y, despexamos a y e despois podemos ter xa escrita a función inversa, vale? Vou facelo nun caso moi sinxelo. Por exemplo, imaginaos que tedes f de x igual a 2x, vale? Se seguimos os pasos que nos está dicindo, vale? Lembrade que f de x é y, vale? Y es igual a f de x, vale? Lembrade que o primeiro paso nos dice intercambiamos as x por y, é dicir, x igual a 2y, vale? Intercambio, literalmente, onde na función inicial teño unha x, poño unha y, e onde teño unha y, poño unha x. O segundo paso é despexar, por lo tanto queda x medios igual a y, vale? E isto de aquí que está despexado xa é a miña función inversa. De acordo? Vou comprobar si é certo que isto acabo de crear a función inversa da inicial. Si é certo que creen a función inversa, significa que se agora fago f composto en f de menos 1, ou ao revés, vale? Dame igual, vale? Isto teme que dar como resultado a x. Por lo tanto, fago f composto de f de menos 1, por lo tanto fago f de menos 1. ¿De acordo? É dicir, fago f de menos 1 é x medios, vale? E f de x medios, vale? Fixadevos que f de x medios é 2 por e onde antes tiña unha x, que normalmente sustituíamos por un número hasta ahora, e o que vou sustituir é por x medios, que é f de menos 1, por lo tanto queda x entre 2. Podedes simplificar e resulta que efectivamente me queda x. Por lo tanto, a composición de f composto pola súa inversa resulta que fixen ben a inversa, porque ao facelo o que recupero é a x, vale? Que é a característica principal das funcións inversas. De acordo? ¿Sí? Vale.